O Salnés en Bloque reclama para Cambados a sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. O Pleno da Mancomunidade respaldou onte por unanimidade esta petición do Concello Cambadés. Uno, porque es lógico, porque somos la subzona de Rías Baixas de Albariño más importante. El Salnés es tanto como todas las demás. Una. Dos, la fiesta de Albariño es en Cambados. Siempre está obligado, el parador de Albariño es en Cambados. La ligazón de Pontevedra a la Virgen Peregrina está clara, a otro montón de cosas está claro. Al Albariño no tiene lógica desde nuestro punto de vista y creemos que debe estar en nuestra comarca. Y luego, por un motivo genérico, que creo que es lo que nos llevó a todos a apoyar la forma unánime. Es un ayuntamiento a comarca, quiere que traer algo para la comarca, nuestro deber es apoyarlo sin ninguna dureza, sin una fisura. A moción foi presentada e defendida por Somos Cambados. O seu voceiro, Tino Cordal, celebrou o apoio da mancomunidade e insistiu en que trasladarase do Consello Regulador ao municipio cambadés serviría para reparar unha injustiza histórica. Non é unha cuestión ideolóxica nin partidista, é unha cuestión que nos afecta a todos, que nos interesa a todos e é que polo ben de Cambados e da comarca do Salnés que ten o lexítimo dereito a reivindicar algo que por xustiza e por historia lle pertenece, que é a sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. Así as cousas, son conscientes de que o cambio non será inmediato e que se trata dunha reclamación que aínda ten que facer un longo percorrido. De feito, o convenio co Concello de Pontevedra aínda ten unha década de vixencia. O primeiro que farán será comunicar o acordo plenario á Xunta e ao Consello Regulador e trasládala ao Parlamento. Tamén nos reuniremos con outros actores e representantes da comarca, tanto do sector do viño como do sector empresarial e outros representantes da sociedade cambadesa. E sabemos que é un camiño que non é a curto plazo, hai un convenio asinado ca cidade de Pontevedra aínda con 10 anos de duración, pero non só que queremos é obter un compromiso para que nos digan eventualmente dentro de X anos, non? Pois a poder ser o antes posible, non? Pois que a sede pois se sitúe en Cambados, que é onde tiña que ter estado sempre. Respecto ás posibles ubicacións, o Concello está disposto a buscar o espazo axeitado para o Consello Regulador. Aínda que o Pazo de Torrado é a primeira opción, o Goberno local está aberto a procurar outros edificios para acoller a denominación de orixe.